e a todas. Hoxe o tema do noso programa serán os parques naturais. E que imos falar sobre eso? Pois eu non o sei. E logo que facemos agora? Pois non o sei. A ver, tranquilos, xa vos explico eu. E que nos vas a explicar? Veña, seguidme. Entón, que precisamos saber? Pois non sei. Por exemplo, que é un parque natural? Pois un parque natural é un espacio natural protegido que non pode ser alterado pola acción humana pola súa única biodiversidade e beleza. E para ti, que significa un parque natural? Para mí, moi boa pregunta, pois é a esencia da nosa terra, o que nos define, que é protegido por ser como é, único e especial. E logo, cal é o teu parque favorito? Pois, sen dúbida alguna, o complexo lunar de Corrubedo e as lagoas de Vixán. E logo, por que te está claro? Porque hai moito tempo era moi difícil chegar a tomar desde Monforte. Hai moito tempo. Hai canto? Canto se formaron as dunas de Corrubedo? Non, home, non. As dunas e as lagoas formáronse hai 12.000 ou 15.000 anos, cando desapareceron os mamuts. Vaya, ese é hai moito tempo. Esperádeme! Teño unha pregunta para vos. E logo ti quen eres? Eso non me importa. Pero por que tan importante o Parque Natural de Corrubedo? Pois para comezar, polas súas 247 diferentes tipos de especies vegetais, entre elas os xuncos e carrizos. Ou polas súas dúas grandes lagoas de Vixán e Corregal. E por último, pero non máis importante, a súa fauna, que conta con máis de 2.300 individuos, como por exemplo o alcatraz e as pardelas. Sabíades que un pequeno árbol como este podería pasar a ser un gran árbol como este se o coidamos ben? E como facemos iso? Pois iso é moi fácil. Tan só con tirar o lixo onde hai que tiralo podemos axudar máis do que pensamos ao medio ambiente. Iso, que non é tan complicado. Non. A vos gustaría que vos fixeran isto? Non! Pois eso mesmo, cando vamos a un espazo natural non podemos facerlle dano á fauna, porque senón eles pásano igual de mal que a nós.